Aí o tedes o refaixo de la tricolor, unha baixeira. Hai prendas que nos amosan como nos vestíamos hai centos de anos. Estes traxes proveñen de varios concellos da provincia de Lugo. Este traxe, ademais, creo que é dos que puxemos na exposición na cartela, que é de Castro de Riberas de Lea, porque é unha sorte, foi unha sorte xa no seu momento, atopar dúas pezas tan importantes como é a lensa e a baixeira na mesma casa. Eso xa non é o normal, digamos, non? Pero, ademais de todo, logo apareceu o que é o refaixo de lá, que ademais de ser antigo, é fermosísimo. Agora podemos coñecelos grazas a esta exposición na Capela de Santa María e o intenso traballo de fondo do colectivo lucense Traxandaina, que porta a porta foi recollendoas polas huchas das casas da provincia. Entón empezaste a preguntar pois como vestían, como iban, e vai nos levando primeiro a conectar con xente que levaba 30 e 40 anos xa estudiando este tipo de traxes. Con motivo esta fin de semana dos Días Europeos da Artesanía, arrancou a primeira das visitas guiadas que a Deputación, a través do Centrad, organizará ata o 1 de xullo para divulgar este proxecto. Todo sería do camiño primitivo da exposición que fixemos. Son 25 traxes de garda, de finais do século XIX, principios do XX, moitos orixinais e outros reproducións. Da man de varios membros do colectivo, este grupo de lucenses puido coñecer curiosidades como que a calidade deles valorábase no tipo de tecido. A casa ou a muller en cuestión, o home, non era unha casa con moitos posibles, non económicamente non moi forte, pois a maioría do tecido era picote, feito no tear na casa. Liño e lá e nada máis, era o que había. Si a mellor pois tiñas uns poucos cartos ou podías igual salirte un pouco do presupuesto, pois a mellor ibas o día de feira e mercabas unha tira de pano, unha tira. Pa poñerlle a mellor pois nunha densa ou nun mantelo, pois todo alrededor xa tiñas algo máis decorado. E se tiñas xa pa unha tira de veludo, pois xa, aquilo xa sería... non vai máis. Ou como que as camisas das mulleres estaban feitas de liño totalmente de forma artesanal. A parte de arriba lle chamaban cos, para a parte de abaixo lle chamaban faldra. Bien, son mangas amplas e despois levan isto que vedes aquí, que lles chamamos riscados, que isto é super traballoso, vai todo riscado no puño, riscado no ombreiro, riscado no peito e riscado na espalda. Cun deseño pensado para unha maior comodidade. E logo levan todas esta abertura, e esta abertura pois ten unha función que é chegar ao peito da muller para que poida amamantar os fillos, non? Estou descubrindo porque, claro, hai moitas cousas, porque eu non me documentei, o sea, o que me contaban meus pais, miña abuela e cousas así, pero despois... por exemplo, os mandiles, eses que están na cabeza, na miña aldea teñen outra historia. Pódense ver mantís, mantelas, refaixos e ata ourivería típica galega, un proxecto único que ve a luz tras anos de traballo e que ven de recibir o selo do Ano Europeo do Patrimonio. Chegar aquí, que naide pense que foi un camiño de rosas. Había moitas espiñas no camiño e gracias a Pilar García Porto, en esta ocasión, foi posible montar esta exposición. Os interesados en participar nestas visitas programadas para os vindeiros meses deben inscribirse no formulario que está dispoñible na web da Deputación.